Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte en Radio Burela, aquí no 107.7 de FM. Saúdovos Ramón González, como sempre con Matías Níciez no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando o programa para a canle de YouTube do Burela Pescados Rubén, onde poderedes non só escoitar o programa, senón tamén velo. Imos repasar ao longo da próxima media hora pois a actualidade dos equipos burelaos, pero non queremos comezar este programa sen un recordo para unha compañeira dos medios de comunicación da Mariña, a xornalista Mar García, que faleceu onte por unha enfermidade. Desde Radio Burela vai o noso forte abrazo para a súa familia e para os compañeros de La Voz de Galicia. Vamos comenzar este programa de Xogo Bonito co equipo femenino do Pescados Rubén. Hoxe temos unha invitada con nós de excepción, a Dani. Boas tardes, Dani. Moi buenas. Bueno, retoma a competición o Burela Pescados Rubén feminino en Leganés. Será o sábado ás 6:15 no pabellón de La Fortuna. O conxunto que adestra Julio Delgado e Lucas volve á competición despois dese parón polo torneo Catro Nacións. O conxunto madrileño é décimo na táboa, ten 13 puntos, e está a ser pois un equipo de rachas. Empezou con moitas dificultades a competición, despois acumulou 4 victorias consecutivas entre a quinta e octava xornada, e agora suma pois 3 semanas sen sumar, aínda que pois últimamente perdeu entre rivais da zona alta como Poio Pescamar, Chimber Roldán e Ourense en Vialia. O equipo laranxa, pois, segundo clasificado, ten 28 puntos e afronta a xornada a 2 do Atlético, que é líder con 30. As discípulas pois, de Julio Delgado máis de Lucas enlazan agora dous encontros fora. Bueno, Dani, llegó el parón de la competición. Siempre, bueno, nunca llueve a gusto de todos, como se suele decir. En vuestro caso nos benefició demasiado porque estabais en un buen momento, ¿no? Victoria en casa ante el Roldán y empate en Poio. Sí, fue un buen partido, pero hay que mirar por el lado positivo, ¿no? Teníamos muchos jugadores con sobrecarga, entonces hay que mirar por este lado de descanso y volver a empezar de la mejor manera posible. Los resultados estaban siendo muy buenos, pero notabais quizá que antes del descanso pues, llegasteis en el mejor momento de la temporada. Sí, pero yo creo que ahora estamos teniendo este punto fuerte como equipo y esperemos que este partido que tenemos ahora este fin de semana pueda seguir igual, aunque tuvimos el parón, pero que la mentalidad tiene que seguir la misma. El equipo, pues, como decíamos, está compitiendo muy bien desde el principio. Sí, sí da la sensación quizá también por las cifras que estás un poquito más ajustadas, más compactas, ¿no? En las primeras jornadas, bueno, se había hablado que el equipo encajaba muchos goles, quizá era el único pero del equipo, y en las dos últimas jornadas, dos rivales potentes, y encajáis solo un tanto en esos dos partidos. Bueno, eso demuestra que estamos mejorando bastante y hay que seguir de esta manera. Y nada mejor que tener el parón de una manera positiva, ¿no? Te imaginas si hay un parón y acabas de perder un partido, ¿cómo vuelves a empezar? Y entonces volvemos a empezar con una victoria y hay que seguir así. ¿Cómo habéis afrontado este descanso? ¿Más trabajo táctico, más trabajo físico de recuperación? Decías que había lesionados. Sí, un poquito de recuperación, un poquito de cada, de físico, menos trabajo con el balón, pero descanso, recuperación, un poco de físico y hay que relajar un poquito, ¿no? Por ahí. También un poquito sí, hay de que desconectar un poco. Exactamente. Bueno, imagino que hablaríais del partido. Os espera el Leganés. ¿Por qué se caracteriza vuestro rival? Bueno, como habías dicho antes, es un equipo que empezó mal y después empezó puntuando fuerte en su casa, dio trabajo al Poio, a Orense, y yo creo que no nos va a facilitar en ningún momento. Tenemos que ir allí con un pensamiento de que un rival fuerte hay que respetar, pero vamos con la mentalidad de ganar todo ahí. ¿Cómo juega el Leganés? ¿Se adapta bien a vuestro estilo de juego? ¿Es un rival que os puede plantear muchos problemas? Bueno, no, todos los rivales nos pueden dar problemas, ¿no? Por esta racha que viene teniendo, tenemos que aprovechar, seguir con nuestra defensa fuerte y aprovechar pérdidas de balón y seguir haciendo lo que nuestros entrenadores nos piden, ¿no? Acabar las jugadas y nada, eso. Un poquito el partido puede pasar la victoria por ser lo que dices, ser sólidas atrás, aprovechar cada jugada, ¿no? Importante. Pero vamos a seguir con nuestro ritmo de partido de juego, ¿no? Defendiendo arriba y aprovechar cualquier fallo de ellos. Ahora tenéis dos partidos fuera de casa, bastante exigentes, Leganés y después Ourense en Vialia. Sí, tenemos que aprovechar también que el Vialia no viene de una buena racha. Bueno, estamos lejos de nuestra afición, que es nuestro sexto jugador, pero intentaremos hacer lo que estamos haciendo desde cuando empezamos. Estamos a 2 puntos del primero colocado, estamos trabajando bien, estamos trabajando fuerte e intentaremos hacer lo mejor siempre. No sé si le dais especial importancia a lo que queda de año, estas dos jornadas, porque lo que hablábamos, jugáis dos partidos fuera, en este caso el Atlético tiene dos partidos ante los últimos clasificados. El primero es contra el Cidade das Burgas a domicilio y después recibe al Cádiz en casa, dos equipos que le está costando mucho sumar, llevan un punto cada uno, que están sufriendo en esta primera división. Así que imagino que é moi importante no dejarse puntos en estos dos partidos. No, nuestra mentalidad es no dejar no perder ningún punto, pero jugamos contra as Burgas en su casa y nos dio mucho trabajo, así que espero que contra el Futsi sea igual. Pero la liga está ahí, hay mucha liga para jugar y todo puede pasar. Es una liga este año bastante diferente, que cambia la clasificación según gana, según pierde, entonces yo creo que está muy interesante y hay que seguir de esta manera. A nivel personal es tu segunda etapa en el club, ¿cómo te encuentras? No, es mi tercera etapa. Tercera etapa. Tercera etapa. Me encuentro muy bien, he cambiado un poco mi estilo de juego según el equipo que tenemos. El año pasado quizás la gente me pregunta, ah, no estás metiendo goles, tal, pero los que están viendo el partido saben que estoy defendiendo bastante, estoy dando bastante asistencia y mientras el equipo gana estoy contenta. Si marco goles y el equipo pierde, no me vale. Entonces estoy muy contenta y que si puedo ayudar y es una victoria, está bien, pero hay que pensar en equipo. Es un poquito algo de lo que te iba a preguntar, ¿no? Se hace raro no ver a Dani como pichichi del equipo, sí que está aportando, como dices, más cosas, y supongo que también é importante y bueno para el equipo que otras jugadoras también asuman esa responsabilidad claro, de marcar, ¿no? Eso es señal de que el equipo está trabajando, estamos trabajando como equipo, no hay jugadoras solo individualistas, eso es una buena señal que si gana una, gana todas. Yo prefiero no meter goles sabiendo que el equipo sigue ganando que ser la pichichi y no pelear por nada. En este sentido, ¿te sorprende la aportación de jugadores como Lara, por ejemplo, que está destacando mucho en el aspecto goleador? Lara está en un año muy bonito, es su año, hay que aprovechar, y mientras Lara está de esta manera, ganamos nosotros. Y espero que todas las otras jugadoras sigan con la misma racha y lo que pueda aportar para que las otras también sigan en este momento, yo estoy para eso. Bueno, y en principio la única duda que tenéis para el partido es la de Tai, ¿verdad? Que está en Brasil. En principio contáis con ella, ¿no? Para el partido. Sí, estamos esperando su regreso. Muy bien, Dani, pues muchas gracias por estar con nosotros y mucha suerte en ese partido. A vosotros. Bueno, imos falar agora con o noso outro noso invitado, con Luisma, boas tardes. Buenas tardes. Imos falar con el do partido do Pescados Rubén Burela fronte ao Betis, na cancha do Betis, correspondente á 14ª xornada da segunda división masculina. O equipo masculino do Pescados Rubén é o sexto clasificado, ten 25 puntos, visita ao décimo clasificado que ten 19. Como local, pois o conxunto bético estáse a mostrar forte, polo de agora solo o Barça foi capaz de gañar alí, suma 11 de 18 puntos na súa casa, no pabillón de Amate, mentras que o cadro de Juanma pois é un dos mellores visitantes da competición, leva 12 puntos de 18 disputados a domicilio. A notar, si que hai que resaltar pois que os andaluces non están nun bon momento, levan tres partidos sen gañar logo dunha derrota en Antequera e dous empates ante Puertollano e Manzanares. Imos falar logo con Luisma. Luisma, ¿qué tal la semana del equipo? ¿Cómo ha sido? Bien, como siempre, ¿no? Incidiendo en los aspectos en los que el Betis nos puede hacer daño, sabiendo cómo podemos aprovechar nosotros para entrar en su defensa y trabajando al máximo para intentar conseguir los 3 puntos en Sevilla. Bueno, el punto ante el Mengíbar, por cómo se produjo un poco, por tantos vaivenes en el marcador, al final os marcan el 3-3 en el minuto 40, imagino que no dejó un sabor más agrio que dulce, pero bueno, la valoración del punto supongo que se puede hacer después de este partido, ¿no? Si sois capaces de ganar los 3 puntos habrá valido la pena, ¿no? Sí, si somos capaces de ganar en Sevilla, pues veremos el punto como algo positivo, y si no, pues se nos quedará, como tú dices, un sabor un poco agridulce, porque sí que llevamos el ritmo del partido, pero tampoco tuvimos tantas ocasiones como otros días y bueno, a pesar de ello nos pusimos 3-1, nos metieron pronto el 3-2 y al final con portero jugador, cuando quedaba menos de un minuto pues te empatan, pues al final se te queda un sabor un poco amargo. Con todo, las sensaciones del equipo son bastante buenas, ¿no? Dando un vistazo a las cifras, pues es el equipo con mejor gol average, el equipo menos batido, el líder está a 4 puntos, es una distancia asumible, así que de momento supongo que hacéis una valoración buena de lo hecho hasta ahora, ¿no? Sí, una valoración positiva, pero siempre hay detalles que se pueden mejorar, ¿no? Sí que el gol average lo tenemos el que mejor de la liga, pero al final si eso no se traduce en puntos, pues se te queda un sabor un poco... Creo que podemos mejorar en detalles, ¿no? Sobre todo en los finales de los partidos, en saber cerrar. También somos un equipo joven que quizás la experiencia se le puede notar un poquito. Y bueno, es una liga igualada. Sabemos que nuestro objetivo era llegar a final de la temporada, marzo, abril, con opciones de pelear por el ascenso. Y bueno, estamos en esa buena dinámica, pero siempre se puede mejorar. Tenéis un partido complicado, no solo por los números que lleva el Betis en casa de momento, sino también un poquito por viendo la plantilla, porque es un rival que tiene mucha calidad, ¿no? Sí, tienen para mí una de las mejores plantillas de la liga. Se supone que era uno de los equipos gallitos que iba a pelear por el ascenso directo. Y bueno, sí que su rendimiento quizás en puntos no se está viendo reflejado. Los jugadores que tienen, le falta quizás ser un poquito mejor equipo, pero sabemos que uno por uno son uno de los mejores equipos de la liga y allá en su campo, como bien has dicho, solo se les escapó el partido contra el Barça, así que va a ser un partido muy difícil. Por repasar un poquito para que nuestros oyentes pues estén al tanto, jugadores como Rubén Cornejo viene de Italia, de la primera italiana, dos exjugadores del club, del Pescador Rubén, como Chano y Jorge Belver, gente con mucha experiencia en categorías más altas, ¿no? Sí, son gente que viene de competir en primera, gente internacional, gente que ha jugado partidos muy importantes y que llevan ya, tienen muchas tablas, ¿no? Entonces, también tiene una portería buena con Raúl, con el portero que estaba en Sota y está cedido allá. Y ya hemos dicho que uno por uno son quizás uno de los tres mejores equipos de la categoría. Bueno, supongo que habréis hecho ya un poco de scouting a nivel colectivo. ¿Cuáles son los puntos fuertes, los puntos débiles del Betis? Bueno, puntos fuertes que en el uno contra uno son gente muy habilidosa, gente que le gusta correr en transiciones, que tiene buen uno contra uno y quizás pues al ser ese tipo de jugador les cuesta un poco más defender, ¿no? Sabemos que va a ser un partido un poco diferente, que quizás ellos tengan que llevar el ritmo del partido, no como otros partidos aquí en Vista Alegre que hemos sido nosotros. Y bueno, también nos gusta defender, también nos gusta salir a las contras y yo creo que ahí puede estar el detalle del partido. Bueno, y en esta jornada, con todo tan parejo, no solo en la parte alta, sino en general en la segunda división, nuevos enfrentamientos entre rivales directos. Hay un Valdepeñas Puertollano y un El Pozo Ciudad de Murcia Antequera. Otra oportunidad, ¿no?, para sí, tratar de hacer daño en la clasificación. Sí, sabemos que si ganamos en Sevilla nos quedaría solo aquí un partido contra el Noia en casa, y si sacamos los 6 puntos pues acabaremos el año, pues no sé si primeros, pero seguro en playoff de ascenso. Entonces en eso estamos centrados. Sabemos que hay enfrentamientos directos tanto esta jornada como la siguiente, y si conseguimos hacer bueno el punto de Mengíbar allá en Sevilla, pues nos iremos al parón más tranquilos. Bueno, y nuevamente viajar, uno de los desplazamientos más largos de la temporada quizá, ¿no? El segundo, me comentabas. Sí, uno de los... Pero bueno, marchamos esta noche, descansamos bien en el autobús y allá tenemos un día para entrenar y para descansar también en Sevilla, así que el club nos da muchas facilidades y bueno, es lo que nos toca. Bueno, en vuestro caso, Dani, ¿cuándo viajáis a Leganés? ¿Cuándo marcháis? Y el mismo día. El mismo día. Sí, por la mañana. Bueno, pues muchas gracias por estar aquí, chicos. Mucha suerte en vuestros partidos. Encantado de tenervos aquí en Xogo Bonito. Pois imos seguir falando de fútbol sala en Xogo Bonito. Boas novas tamén para o Pescados Rubén Burela relacionadas coas súas promesas. Judith Pedreira pois, xogou coa selección galega sub-21 entre semana. Luis Mianito, que entrou na convocatoria do primeiro equipo para este partido contra o Betis en sustitución de Pitero, que se lesionou na última sesión de adestramento, pois fixérono coa sub-19, como decimos, Luis Mianito. E de viaxe cara a Murcia están Gustavo Enrique e Nicolás López co combinado galego sub-16, que vai xogar esta fin de semana a fase previa do nacional da categoría. Así que as promesas do Burela Pescados Rubén siguen facéndose notar co combinado irmandiño. En fútbol sala, en segunda B, pois hai partido en Xove, o filial masculino vai recibir o Benavente, onde sempre Xove, Atlético Benavente, o sábado ás 6 da tarde en Xove. E imos repasar horarios de base de fútbol sala e facemos un pequeno descanso en Xogo Bonito. Arrincan esta fin de semana as ligas dos peques, dos máis pequenos, Biberón e Prebenxamín. O sábado hai unha larga lista de partidos en Vista Alegre, con táboa para que poidades achegarvos. Benxamín A contra Cafetería Abadía Lourenzá ás 10 en Vista Alegre. Todos os partidos dos que vamos falar se disputan no pabellón de Vista Alegre. O Benxamín B recibe ao Barreiros ás 11 da mañá. Ás 12 será o turno do Alevín B tamén contra o Barreiros. O Infantil B xogará á 1 contra as escolas de Celeiro e Xove, e xa pola tarde o filial feminino vaise enfrentar ao Rábade ás 4:15. O domingo, tamén os dous partidos en Vista Alegre, será o turno dos máis pequenos os viveros xogarán contra o Lourenzá, 5:30 da tarde, e o Prebenxamín 1 recibirá tamén ao cadro laurentino ás 6:30. Facemos un pequeno parón en Xogo Bonito e volvemos falando de baloncesto a máis de fútbol. Radio Burela, 107.7 FM. Estamos escoitando Xogo Bonito, o noso programa deportivo aquí na emisora do Corazón da Mariña en Radio Burela. Lembramos que vos acompañamos cada luns e cada xoves ás 8 da tarde con toda a actualidade deportiva de aquí de Burela e da contorna máis inmediata, con fútbol sala, con fútbol, con baloncesto, con atletismo, con todo o que pase deportivamente na nosa vila. Lembrade que podedes contactar con nós en calquera momento no noso número de teléfono 982 57 51 71 982 57 51 71. Podedes chamarnos, falar con nós, falar cos nosos convidados, facer preguntas, comentar actos, comentar partidos, se os vistes, que vos pareceu, gustouvos, que tal a opinión que tedes sobre os goles, sobre as xogadas, o que queirades. Estamos aquí para vos, para a veciñanza. Repetimos número 982 57 51 71. Seguimos adiante en rigoroso directo en Xogo Bonito. Adiante, Ramón González. Gracias, Matías. Pois imos seguir falando agora de baloncesto. Imos falar de partidos adiados disputados na pasada fin de semana polo Club Baloncesto Burela. En segunda cadete masculina, o equipo do Burela derrotou a domicilio ao Sarria 45-69. Así que suma 5 vitorias en 6 encontros. Boa marcha dos cadetes bureleses. En segunda infantil feminina, vitorias para os dous representantes do cadro burelés na categoría. O Burela 2005 ganou en Sarria 34-38 e o Burela 2004 desfíxose con claridade do Pecha Cancelas da categoría, o Franciscano, 61-30. As rapazas de primeiro ano suman 3 victorias en 4 partidos, mentras que o grupo de segundo ano pois fica invicto con 4 triunfos nos mesmos partidos. En segunda mini feminino, O Burela Alevín xogou dous encontros ante os dous equipos arriaos da competición e saldou os dous con victoria. Así as cousas, pois o cadro burelés segue sen coñecer a derrota e lidera a táboa clasificatoria desa segunda mini feminina. Tamén destacar en baloncesto, cinco xogadores do clube, do Club Baloncesto Burela, adestraron en A Estrada e Portosín coas seleccións galegas de base. Foron Antón Espósito, Álvaro Ben, Nicolás Callón, Laura Alonso e Enar Cobas. Imos falar agora de fútbol. Primeiro vamos repasar os partidos que se van xogar na Marosa este fin de semana. Despois imos falar con Oki dos xuvenís, o adestrador dos xuvenís do Porto de Burela, que teñen a posibilidade de quedar campións do Grupo Norte da Liga Provincial esta fin de semana. En segunda autonómica, vaise disputar na Marosa o SD Burela Roupar o domingo ás 4 da tarde. Os de Abel volven á competición despois do parón pola ponte. Os cadetes do Porto de Burela tamén xogan na casa, será neste caso o sábado en A Marosa no anexo, ás 4, fronte ao Xobelago. E non hai máis partidos en Burela porque tamén remata o fútbol 8 por este ano, volverá en xaneiro. En xuvenís, pois como dicíamos, Polvorín B, Porto de Burela, sábado ás 4 no Polvorín en Lugo. Os xuvenís bureleses pois están en disposición de conseguir o título do Grupo Norte da Primeira Autonómica. Teñen 29 puntos, están empatados a puntos co Ribadeo, aínda que teñen mellor gol average. Na última xornada, pois os ribadenses desprázanse á Mina para xogar coa SD Pontenova. Creo que xa temos ao outro lado do teléfono pois outro dos nosos protagonistas de hoxe, Oque, o adestrador do Porto de Burela Xuvenil. Boa tarde, Oque. Hola, boas tardes. Bueno, imagino que con moitas ganas xa de que chegue o partido, non? Sí, bueno, a verdade é que sí, pero tampouco temos demasiado falado como, bueno, non lle damos tampouco tanta importancia, sí que estamos aí con ganas, pero bueno, conscientes de que estamos clasificados para a siguiente fase, que é a que nos parece importante. Bueno, estades igualadísimos co Ribadeo, 29 puntos, tedes un empate no enfrentamento directo, cun gol average que vos favorece lixeiramente. Que contas tedes que facer para alzarvos con ese primeiro posto do Grupo Norte? Bueno, primeiro tratar de ganar o partido, e despois si pode ser facelo por o máximo número de goles que poidamos, salir concentrados, salir ben desde o primeiro. Estamos encaixando pouco, só levamos 7 goles en contra. Pola contra estanos costando bastante facer gol, aunque, bueno, levamos bastantes goles a favor, pero moitos menos que ocasións. Sempre falamos de que temos que facer 4 ou 5 para facer un gol. Entonces, bueno, estar seguros atrás, adiantarse rápido no partido e logo tratar de finalizar ben. Porque neste caso, en caso de empate, só hai un partido, só se xogou a ida, non vai haber quenda de volta, Sí. Decidiría, digamos, o gol average, a diferencia de goles logo. Sí, se non me equivoco, debe ser o gol average general e despois os goles a favor, si este estuvera empatado, se está, anda cerca, solo hai un gol de diferencia. Bueno, o equipo está invicto ata agora, 9 victorias, 2 empates, estades a competir de maravilla. Sí, a verdade, bueno, estamos contentos, sobre todo, bueno, porque están entrenando ben, está habendo boa presencia nos entrenamientos de xente, estánse comportando ben, que é o máis importante, sobre todo, bueno, con ganas de formarse para chegar ao primeiro equipo, que é o que deben de facer. Por que se caracteriza este grupo que adestras, Oque? Bueno, eu creo que si hai algo que dicir é a súa bondade, no sentido de que son boas personas, bos chavales, que a veces non sempre se encontra e bueno, con moitas ganas, que a verdad dá gusto entrenar con eles. Eu xa levo máis ou menos co mismo grupo 4 anos e moi contento. Bueno, como dicías antes, xa o apuntabas, xa estades clasificados para o campeonato provincial que vai vai disputarse a partir de xaneiro e que é o que dá dereito un pouco a xogar polas eliminatorias para o ascenso á Liga Galega, non? Son os catro primeiros do grupo norte e catro primeiros do grupo sur os que van xogar esa fase provincial, así que digamos que tedes os deberes feitos xa, non? Sí, exactamente. Eso, bueno, vai ser unha liga xa un poquiño máis seria, digamos, que a provincia de Lugo conta con moi poucos equipos, e bueno, nos fai ter unhas fases previas un pouco raras. Bueno, equipos que compiten regular, esta liga un pouco engañosa, hai moito equipo por aí floxiño que se nutre de moitos cadetes, de, bueno, xente de primeiro ano, cada un o que ten. Claro, despois cando che toca competir con noutras fases xa con equipos de Lugo, por exemplo, Residencia, Milagrosa, que xa tenen algo máis de onde tirar, pois notas un cambio, sobre todo cando vas competir xa contra Coruña, eles alí teñen moito mellor organizado, tenen moitos máis equipos, tenen unha primeira autonómica, unha segunda autonómica, ligas enteiras a doble volta, e bueno, a verdade temos un hándicap bastante grande no que é en Lugo. Bueno, notabas que un pouco o obxectivo é nutrir ao primeiro equipo, ao equipo da SD Burela de segunda autonómica. Supoño que tamén mirades un poquiño de reollo pois sempre esa fase provincial, esa posibilidade de ascender a Liga Galega, non? Sería importante para o club, para o Porto de Burela poder ter un equipo aí competindo, a nivel autonómico. Sí, desde logo que sí, que bueno, eu son partidario de, bueno, de tratar de buscar obxectivos dese tipo porque, bueno, dúas razóns, principalmente si falamos do que eu che comentaba antes, de nutrir ao primeiro equipo, sempre van vir de competir mellor se o juvenil está en Liga Gallega, tamén por outra parte, pois os rapaces sempre que lles marcas un obxectivo, pois motívanse máis, tratan de dar un pouquiño máis de sí, si tes o objetivo de intentar conseguir Liga Galega ou si estás nela de mantela, que si solamente xogas pois por estar nunha provincial ou, bueno, parece que perdes un pouquiño máis o obxectivo, cousas pa entrenar ben, sobre todo. Bueno, que pois xa cos deberes feitos desa clasificación para o provincial, pois intentar quedar o mellor posible nese grupo norte, levar os 3 puntos do Polvorín e a ver se podes festexar ese primeiro posto. Sí, eso esperamos, poder volver co título de Provincial Norte. Pois moitas gracias, Oque, por estar con nós. Nada, a vos, un saludo. Pois despois de falar de baloncesto, de fútbol e de fútbol sala, damos por concluído o programa de hoxe de Xogo Bonito. Moitas gracias aos nosos convidados, Luis Madani. A vosotros. Moitas gracias, por suposto, a vos por estar aí, por escoitarnos. Emprazámosvos o luns, aquí estaremos, mismo dial, mesma hora, 8 da tarde, 107.7 en Radio Burela, para falar do que acontece nesta fin de semana cos equipos bureleses. Nada máis, despídese Ramón González, estivo Matías Níciez ao control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociales, Manuel Gil gravando o programa para YouTube. O luns, máis e mellor, moitas gracias por estar aí. Un saludo. Radio Burela, 107.7 FM.